A ver, este vídeo ven a razón de esas persoas que comentades cando uns artistas ou, bueno, xente en xeral que promociona cousas, que fai cousas, pon, por exemplo, hoxe actuamos en Negreira, no? Ou hoxe concerto en Marín, ou hoxe vou facer un curso non sei onde. Sempre hai así unhas persoas que comentan rápidamente, ademais, correndo, e poñen e para cando non sei onde? Ese non sei onde sempre é onde viven eles ou elas, claro. Vamos a ver. Esta xente está traballando e pon os cursos, non os pon así por capricho, vou poñer aquí, vou poñer lá, pon onde os contratan. Para cando no teu concello? Pois cando o contraten no teu concello, non? Porque a mí faime gracia esta xente que además despois resulta que cadra que pois alguén na súa zona contrata o chollo e despois non van nunca. Porque logo dinche, ai, se fuera máis tarde. E logo ti que queres, filliña? Queres que cho fajan na túa casa? No teu salón, que che fajan ali o concerto ou o espectáculo no teu salón, e a hora que a ti che veña ben, non? Isto é o problema do internet. Estamos acostumbrados a darlle a un botón e que aparezan as cousas, pero resulta que, claro, os espectáculos, os cursos, os talleres, os concertos, pois non son así. Bueno, os concertos ainda podes mirar algún polo internet, nunha pantalla, pero claro, ti queres vivilo en directo, na túa casa, cando a ti che apeteza, darlle ao pause para ir coller uns piscolabis á cociña, sentarte outra vez e que volvan a arrancar, que fajan un deses, como se chama, un maniquí challenge deses, ou como se chame, non? Así é proceso para ti. Eso sí, que che coste o mesmo que se foras ti a ver o auditorio ou a bar ou tal, o sea, os 10 euros, non? Que che coste 10 euros, e xa postos 10 euros non por persona, o sea, por casa, porque, non? A ver, que a xente ten que vivir, a xente ten que traballar. Entonces, que cousas podes decir a unha persoa que está promocionando algo que vai facer? Pois mira, cando poñen, pois hoxe actuamos en tal sitio, ou se non podes ir, que realmente eles van a actuar igual, ainda que ti non vayas, non sei. Podes dicirlle, pois que pena, non podo ir, pero o gallabo saia moi ben, que teñades moita xente, que o disfrutedes, que, non sei, hai tantas cousas que se lle poden dicir a unha persoa, e se non, hai algo que, mira, que sempre é un acierto, non? É como ese vestido negro ou esa camisa blanca que ter no armario, que che vale para calquera ocasión. Pois, para isto tamén hai algo que vale para todas as ocasións, que é sí, lo oyen. El silencio. Maravilla. Bueno, picos, que vai a ver. E outra cosa vos dixo. Moved o cu, salime daí do sofá da casa, a andar, que depois subímos o colesterol, collede e id aos sitios. E se estás un pouco de rasoi, pois tampouco pasa nada, Porque, a ver, a mí que me dixan de Barcelona ou de Madrid, que é lonxe, vale, pero que ti estés eu que sei, en Cambados, e che dixa, ai, que Villa García, se fora máis cerca, hombre, andando tiñas que ir, mira, andando, así vache mellor para a salud. Bueno,